Paso. Xa está. Veña, falla aí un alí, Diego. Ai, ainda non podes xogar. Que pena. Eh? Ainda non podes xogar. Aí vou Entonces, aí a sumar, o sea, xente. Hostia, así me gusta. Xente decidida, xente inteligente. Subo. Siento decidido, Pero este como me gane. a noche. Gana la escalera. Me cago en tal, tío. Cuidado, escalero, ¿viste? Con escalera. Con escalera. Hai que ser así, home. Xente, tira pa diante, que carai. Xente Andas aí, decidida. parece como un gol ese, joder. Hostia. Subo 50, veña. Seguro que tem unha presa de haces, cabrón. E me bates outros 5.000. A ver, cajón. Flipas. Cajón. Cajón. Que pasa? Non che dou os cartos mamá ou que? Despranciado, desgraciado de mierda. Wow, tío. Olin, veña. Ay, qué brutal. Qué fanático. Veña, Diego, canta claro. Veña, vos. Gana la doble pareja. Ai, que bueno. Bueno, mate. Non foi mal. É segundo nivel, sí. É marchou a ti, para joder. Gitana. Ai, Que sí, que estou a nivel de acción. gitana. Pam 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 pam. Pum, Xa vai. pum, pum. Veña, Diego, dai aí, a tope, Olin, Olin. Olin, que se as cartas. Que me está fácil. Así as cartas, home. Pum, pam, pum, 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 pum. Que hijo de puta. Oye, un Olin aí. Tan, tan, tan. Gana la carta más alta. Ole. Levou no todo. Xa tes 6.000 fichas, Sí, agora máis peña. Todo gracias a min, todo gracias a min. Home, máis estratega a ti. Home, está claro. Olin, veña. Hai que ser. A ver, tipo, tiene un par de collóns. Arre, carallo. Cajón. Gana la doble pareja. Topa min, topa min. Veña, va, subo 50. Hai que ir pouco a pouco. Claro, no se chegou un tiempo non vai que aparentar. Esta é unha sala tranquila. Tiene doble pareja. Joder. Eu creo que vou pa escalera. Veña, aposto. Ah, Eu bueno. tamén sube aí, que é Sí, rental. Veña No. aí. Eu que teño? Non teño nada. Tengo escalera de as. No, ¡Oh, perdón. tengo escalera as! Tengo escalera as, tío. Teño escalera as, tío. Veña, cajón. Y aí. Cajón. Teño escalera as, tío. Eu subí. Ah, el mítico que Logro iba haciendo desbloqueado. segundo. El escalador. A ver, cajón. Vos te enseño aí as cartas. Se lleva el bote... Ajá. Ah, se está a pedir mi Madrid. Gana la escalera. Home, mancho, escalera ases. Pie grande, pie grande. Mi máis, xa teño 17.000 fichas. Que era isto?
Ah, un logro. Compartir, sí. Bueno, compartir... Compartir. Sí, que... Donde ya subir, a subir, a subir, desbloqueóse un logro. Pam, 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 pam. No tengo nada. Pam, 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 pam. Veña, paso. Para que Diego non perde aí os cartos. Oh, mira que arriesgado, Apostó. tipo. Apostó ya ahí. Pues eu subo 50. O tipo vai aí todo loco. Anda, onde vas, loco? Onde vas? Onde vas a mirar as 100? Que mirarás ti, cegato? Veo. Veña, eu non teño nada, xa che digo. Eu tampouco, non teño ni fichas. Eu non teño nada. Ay, qué bueno. Veña, veo, yo lo veo todo. Hostia, teño parexa de 10. Será o único que teño. Veña, Alin. Mm. Cajón, a ver, cajón, cajón. Queres un cajón? Era visto. Para qué? Non mostrar e a tomar polo cu. Que no, tío. ¿Qué tipo? Me lo llevo todo. Todo para acá. Pa' la saca. Pero mira que solo tiña parexa de 10, Xa teñer máis que a mí, así. Pero a ver, vamos ao final. Hostia, ahora teño aí... Duas cartas de picas. No ir, no ir. Hai unha lin aí, Diego. Deixo todos pampos con esas 600 fichas. Ai, Vou carallo. quedar pobre. Ti non te preocupes que despois vamos unha sala mestía e deixo aí unhas cantas fichas. Máis fichudo aquí. Sapacracio. Sapacracio. En sapo un caracio. Paso. Non teño nada. Fíjate, tío, que teño tan pouco. Teño tan pouco. Que nin teño nin vergonza. Xa me dá hora, xa me dá. A ver, dalle. Hai que ir, hombre, hai que ir. Hai que arriesgar. Merda, sale me aparexe agora. Ves, é que sempre é así. Por eso sempre... Xa. Fajo aí un all-in e os tipos quedan aí coa boca aberta. Oh, non cuidaron 17.000 fichas xuntos. Quedan parvos. Sí. Nah. Hostia. Era só unha parexa de naves. Eu teño aparexe de deses, né? Hostia. All-in, viste? Veña. All-in. Sinto decidir. Pois son as fichas que ten, non ten máis. Gana la pareja. Ganaba. Ganaba, sí. Ai, carallo. Con 300 fichas, flipa. Hostia, tío. Un as e un 3. Os dos de corazón. Si estuviera xogando a brisca, cuidado, xa ganaba a partida. Non hai. Sí, tamén, hai. Vou a máis vir escudo, ti para non dar fichas. Sí, que tamén dan fichas, xa ganas a partida. Non é como o póker. O póker Sí. xa é todo fichas. Hostia. E non hai brisca por parexas. Tamén. Sería para pensar, non? Se queres depois vou máis un. Que hostia, se non subir unha putada. Pode ter color,
Como se haga o teu corazón, tiña color. Casi, casi. Casi, casi. O color é o mismo. Sí, sí, pero falta aí o corazón. Pero tío, fai falta que tardes tanto. Que rejado, Diego. Veña, por darlle cartas a Diego será. Vai dar a ti, patalola. E aí? Non teño nada, tío. Pero que non teño nada. Teño a carta máis alta, único. Que carta tes? Ni máis. Eu paso, eh. Tes un as e un mu. Tomar polo cu, macho. Non mostrar, anda. Gana la pareja. Home, que carallo tiña aí. Tiña máis de un cesto. Cago en tal, aquí hai que facer un alien desde o principio. Me cago en todo. Así é como se gana. Veña, alien, a tomar polo cu. Sí, Que señor, ese carallo? é tú. Tío, só... Que me quitou 6000 fichas, tío? Ah, claro, as que acabo de xogar. Eu miro que tiña 11.000 Non che vai fichas, nada. tío. Home. Así como se gana, tío, aos poucos. Veña, Diego, aí el link. Gana el trío. Oh, tío. Ai, que tipo. Máis pobre. Bueno, non son máis pobres. Tes de al menos bastantes fichas, ¿viste? Lo Sí, sí. veo. Son Lo terceiro veo máis. todo. Lo veo todo clarísimo. Veo que Yo vou lo perder todas as cartas. Hai que ir xogar ao póker a toxa. Oye, teño parexe de 4. Eu nin vergonha. Un 5. Ai, agora que salir un 3. A musicote, tes aí, cuidado. ¡Hala! Ole el coño, moreno. Por vas a ir ti, porque eu non vou. Como me aparece catos, que carallo vou facer? E me aero moito. Non tiña. 1300, viste? Can ganará? Gana de arriba, seguramente. Por qué? Porque ten unha Señor. deficiente mental, non sabe o que fai. Hola, bueno, o da que tampouco está moi da cabeza, eh. Seguro que ten escalera xa. A ver, o mellor ten que ser un 7 máis un 6 e fai escalera. É o que teño. Pareja de 4. Hola, que fixo? Nada. Retirouse arriba. Ah, cajón, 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 cajón. Cajón. Que cajón é a xente, carallo. Cando ve que pode perder, taca, pa atrás. Ven que son cajóns, eh. Paso.
Bueno, se me salir aí un 6 e un 7, perfecto, xa podía escolher. Que salirá, que salirá. Que salga un 6. E depois un 7. E xa está, non me pega. E o tipo ten que apostar o triciclo este. Macho, esperas hasta o último momento. Wow, mira, se leva 7 todo. A ver, pasa xa está. A ver se sale o 6 e xa está. E aí fago un ali. Sería hostia que salir un 6, Teño eu, deixo. Sí? Ti que tes el ojo, tes algo así. 6 J, pero... Ah, sale un as, me cago en todo. E non tengo nada, paso logo. Oli. Bueno. Hostia, Mr. Calabaza. Ah, tá. Mr. Casa. Iba a decir Mr. Kennedy, pero dixo Mr. Calabaza. Eu pensando, Mr. Casa. E ti só por eso de 8, isto. Se tiña máis do que tiña, ves? Home, eu non tiña nada, basicamente. Gana la pareja. Te voy a escalera e vou che dicir o que ganaba. Unha bota. Está claro. Sabes como hai que facer, Diego? Sabes como hai que facer? Oli. Home, é que está clarísimo, eu vexo moi claro. Cantos puntos tes? Teño isto na mesa, que ves? Pois fagolle unha link de 2000 fichas. E fora. Xa empezamos fuerte. Ala. Ah, trolsmar por culo. A ver, quen vai? Cajóns, a ver, cajóns. Diego, ti daite ya a link, A ver se ganas esta partida, que eu non teño un 3 en 2. Que carai vou facer? Xa tes pareja, non? Veña, pasolle aí, pasolle todo. No. Ti vas a subir? Subille todo o que queiras, Eu por min. É para darche algo de cartos. Hostia aí, sí señor. 250, Gana la pareja. Ole, ole, marchamos, veña. Cantas fichas tes? As mismas que os que entré. Por veña, é hora de marchar. Vamos. Vamos a usar de aquí. Ai, mi